Olivia ponse en forma. Teño unha noticia bárbara para todos vós. Achégase a hora dos xogos anuais Hogenmuller. Que é iso? Non teño nin idea. Os xogos Hogenmuller son unha serie de probas deportivas. Empecei con eles para que vos animedes a facer exercicio e levar unha vida sá. Agora vou vos mostrar cada unha das 3 probas. Primeiro, o lanzamento de bola. Vou por ela. Despois, o salto de lonxitude. Ben! E falta a carreira dos 50 metros. Nada como o aire fresco e o exercicio. Vos tamén podedes ser grandes atletas. A nosa seguinte proba é a dos 50 metros. Nos vosos postos, preparados, xa! Olivia gañou a medalla de ouro. Grazas. ¡Que lanzamento! Olivia gañou outra medalla. Xa ten 2 medallas. Poderá conseguir 3? ¡3 medallas de ouro para Olivia! Isto vai ser genial. Que gana teño? Eu ningunha. A verdade é que non che teño ningunha. Vale logo. Imos empezar. Escollede a actividade na que queredes competir e adestrádevos. Vamos, Julian, non vai ser tan malo. Vale, salto de lonxitude. Moi ben, Sam. Dao todo, Harold. Ole! Desafía a gravidade, Francine. Fantástico. Imos ver como o faz, Olivia. Ben! Oh, Quero outra quenda. Así, imos ver como o faz. Vou dalo todo. a verdade é que isto é o teu, Olivia. Gracias, señora Hogenmuller. Vamos, Julian, empeza a practicar para os xogos Hogenmuller. Paso 1, saltos de tesoira. Un lote de saltos de tesoira. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. ¡Sí! Acabamos. Acabamos de empezar. Paso 2, cinta na cabeza. Regra número 65. Por algunha razón, a cinta na cabeza faite máis rápido. Moi ben, iso é. Paso 3. Preparado para calquera cousa. Un atleta ten que estar preparado para calquera cousa. Como a choiva, a lama ou o vento. Estás a facelo genial, Julian, vas ser o gañador. Nenos e nenas, pais e fillos, irmás e irmáns.
Estou moi orgullosa de anunciar o inicio dos xogos Hogenmuller. O gañador de cada proba vai recibir personalmente de min un joguiño. E agora, chan, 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 que empecen os xogos. A primeira proba é o lanzamento de bola. Que lanzamento máis bo! Bo intento, Harold. A ver como se che dá, Daisy. Lindo! Connor, dao todo. É por lanzar máis lonxe. O gañador é... Connor! Sí. Ben. Parece que chove. Todo o mundo debaixo do toldo. Ai, non, espero que non se cancelen os xogos pola choiva. Impensable. Agora toca a carreira dos 50 metros. Pero a pista está toda mollada. É chea de lama. Os xogos continúan. Valo facer genial. Seguro que é o único que se adestrou na lama. Iso é certo. Nos vosos postos? Preparados? Xa! ¡Vamos, Julian, vamos! ¡Julian, conseguíchelo! Foi grazas á miña adestradora. E o premio polo primeiro lugar nos 50 metros é pra... Ai, que ben. Julian! Sí. Chega a derradeira proba. Quen participe no salto de longitude á liña de saída. Moi ben, a saltar. Vamos, vamos, vamos. Tócache, Olivia. Parece que temos un empate. Olivia e Francine, debedes saltar de novo para decidir cal de vós é a gañadora. Toma, Olivia, proba isto. Grazas, Julian. Non hai de que. E o joguiño é pra Olivia. Estou tan orgullosa de ti. Por gañar hoxe. Estou contenta por gañares e máis orgullosa por axudares a Julian. Eu tamén o estou. E tamén o estou de Julian. Boas noites, cariño. E estou orgullosa da señora Hogenmuller por idear os xogos. Agora tes que dormir. Sabes outra cousa da que estou orgullosa? Mellor mañá. Boas noites, Olivia. Boas noites, mamá.